Todo preparado no Atrápame para seguir xogando. Ese vosos da casa tamén queredes ir participar, xa sabedes o teléfono. Aquí en baixo está 618-388-087. Chamade e nos encantados de recibirvos, igual que fixemos aquí co amigo David, que mirade que ben lle foi nese quinto chanzo no alto do plató, disposto a levar o bote que hai en xogo, disposto a levar os 36.700 euros. Bo premio meu, Carai. Ou como se diga, pero vai dar para moitas viaxiñas, vai dar para moitos plans. E para iso haberá que estar moi atinado nas preguntas que che vou facer. Neste minuto final, como sabedes, hai 5 preguntas e por cada unha das que acerte levará 100 euros. Se fai o pleno, leva o bote. 5 preguntas sobre 5 categorías, que hoxe son estas que ves. Xogaremos con amigos, bos, feos, malos e santos. Temos un minuto por diante e 36.700 euros en xogo. Imos aló, David? Pois veña, moita sorte. E tempo. Amigos, que grupo versionou a ritmo de rumba a canción Amigos para Siempre? Los del Río. Non é correcto. Vos, aparte de bonaerenses, que outro xentilicio se usa para referirse aos habitantes de Bos Aires? Paso. Feos. Na famosa película de Sergio Leone, que actor interpretaba o feo? Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo cando faltan 39 segundos. Imos ter que volver a estas categorías. En amigos buscamos un grupo, o que versionou ese mítico Amigos para Siempre a ritmo de rumba. Buscamos outro xentilicio da xente de Bos Aires. Como se chaman os bonaerenses? Hai outro xentilicio? A ver se lle sai aí a David. E un actor ben famoso nesa película de Sergio Leone, que interpretaba o feo en El bueno, el feo e el malo. Quedan os malos e santos. Seguimos xogando? Pois veña, concentración. E tempo. Malos. Como se chamaba o malo da película O silencio dos cordeiros? Paso. Non é correcto. Santos. En Galicia, as perseidas tamén son coñecidas como as vaguas de que santo? Paso. Voltamos a amigos. Que grupo versionou a ritmo de rumba a canción Amigos para Siempre? Estopa. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Veremos se é estopa ou non é estopa. O que sí, 19 segundos quedan. Así que mira as categorías que nos quedan, vou a repasar contigo para que vayas máis a tiro fixo pasando ou contestando a que creas nas que estás máis cerca. Veñen vos por diante, outro xentilicio que non sea bonaerense para referirnos aos habitantes de Bos Aires. Buscamos un actor que facía do feo nesa película de Sergio Leone, o bo, o feo, e o malo, e tamén quen era o malo do silencio dos cordeiros, e na última categoría, esas perseidas que tamén son coñecidas como as vaguas de que santo. Tes 19 segundos, fai bo uso deles. Continuamos. E veremos se estopa e ou non é correcto. Atento. E tempo. Non é correcto. Vos. Bosairenses. Non é correcto. Feos. Paso. Imos a malos. Tamén pasamos. Santos. As perseidas son coñecidas como as vaguas de... San Agustín. Paso. Ai, non é correcto. Amigos. Que grupo versionou a ritmo de rumba Amigos para Siempre? Los del Río, no. Era... Ai, los del Río, xa dixéramos, non é correcto. Aplauso para David. Ata aquí o seu minuto final. Los morrancos, no. Eran los Manolos. Al palo. Los Manolos, case. Porteños era o que buscábamos na categoría de vos, era o xentilicio polo que se coñecen tamén os de Bos Aires. Eli Wallach era o actor que interpretaba o feo nesa película de Sergio Leone. Aníbal Lecter era o protagonista do Silencio dos Cordeiros, ese malo malísimo. E Santos eran as vaguas de San Lourenzo, as que vemos habitualmente aí no Obrao. Hoxe non houbo o mellor das sortes, non leva cartiños David para casa, pero atentos, que no próximo programa, como se pon o bote, xogaremos por 37.100 euros, amigo David. E nova sorte, nova oportunidade para leválo. Así que ánimo, a descansar e os da casa. Non o perdades. Vemos no próximo Atrápame. Ata a festa.